O tesouro pirata de Olivia. Bos días, William. Tiveches soños agradables? Shhh, temos que estar quietos e non queremos espertalos demais. Estou preparada para a praia. Encántame a praia. A ti non, papá? Podes nadar, mergullar e voar papaventos, apañar cunchas. A min o que me gusta é apañar o meu libro. A táboa, ensinarlle ao teu xoguete favorito a nadar como a un canciño e facer castelos de area. Vou construir unha cidade de area con rañaceos e todo. Guai! Non espero descansar hoxe no sol. Hinchámolo cando esteamos ali, sí, Olivia? Pero Necesitamos sitio para toda a familia. E non esquezas que Julian tamén ven. Julian non ocupa demasiado sitio. Normalmente. Hola, Julian. Véxote preparado para un día divertido e seguro na praia. Parece. Sí, espero que non me queime e que non trague auga salgada como me pasou a última vez. A ver, que cousas divertidas podemos facer hoxe? Para empezar, podíamos facer anxos na area. Iso está guai. Agora mesmo non vou ter que tocar a area. Pero non podes facer anxos se non toca a area. É que se mete no meu traxe de baño e pícame. Ai. Ai, cada vez que veño aquí é un verdadeiro desastre. Xa case estás. Move os brazos e as pernas. Pensas que podo nadar sen estar mollado? Só tes que colocarte na táboa e facer o que eu faga. Vale, daquela non fagas ningún movimento brusco. Quen, eu? Vamos, imos facer surf. Xa te estás a divertir? Isto está bastante ben, a verdade. Cuidado, Julian! Sinto, Ian. Penso que teño demasiada area no meu traxe de baño. Non te preocupes, hai un lote de cousas para facer fora da auga. Podemos reconstruir a cidade de area de Ian con edificios gigantes, heliportos e un paso subterráneo para os caranguexos. Vale, eu aínda estou cheo de area, así que... por que non? Ei, que é isto? E non será unha ostra? Unha ostra real! Pero tes idea do que son as ostras? Invertebrados? Sí, pero non só iso, tamén son fabricantes de perlas. E iso que é? Fabricantes de perlas. As ostras fabrican perlas e as perlas fan colares preciosos. Non é fascinante? Non. Encontrar unha ostra é como encontrar un tesouro enterrado, así que se hai unha ostra, ten que haber máis na praia. Vamos, hai que empezar a cavar. Só a traballar arreo. Non se supoñía que nos íamos divertir hoxe? Que vai ser máis divertido que desenterrar un tesouro? Fora, fora, gaivotas. A comida é nosa. Aquí non hai nada. Penso que cavamos no lugar equivocado. Que tal? Por alá, naquela illa. Podemos, mamá? Vale, tede cuidado. É como unha aventura pirata. Oh! Sí! Sí.
mensaxe nunha botella. Haberá un mapa do tesouro. Ah, Pólicar é un fabricante de perlas. Que ven ser piratas surcando no mar. Levamos sombreiros que son moi guais e todos facemos o que nos peta. Non ter que pensar en ir descansar nin en comer os chícharos. A vida pirata, a vida pra min é un tesouro que procuramos. Ostras, son o que arelamos. Imos cavar atas a topar as perlas do mar. Imos buscar que ven ser piratas buscando tesouro. Mapa do tesouro á vista, colegas! É un tesouro que procuramos. Ostras, son o que arelamos. Imos cavar atas a topar as perlas do mar. Imos buscar. Pólicar é un fabricante de perlas. Daquela que? Non pensas ir por el? Por que non vas ti? Eu son a capitá e teño que Xa. quedar no barco. Pero... Ela é a capitá. Este mapa a nos guiar ao tesouro. Terra á vista! Avante toda! Hai que empezar a cavar. Non vos dixera eu que o íamos pasar ben hoxe? Sí, dixaches tal. Teño fame, non vou cavar máis. Vou por un emparedado. Ostras! Eu atopei outra. Ei, fora da miña comida! Vamos, colega, temos que axudarlle a Ian. Fora! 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 Regra número 19. Ás veces só tes que berrar moito. Conseguímolo. Que bronceado chulo, papá. Grazas, Olivia. Podemos volver polo noso tesouro? Tesouro? Ostras, con perlas dentro. Sinto cho, Olivia, non é unha ostra, é unha ameixa. Non teñen perlas dentro. Son perfectas para un picnic na praia. Quen quere máis? Eu, por favor. Fora! Olivia, todos estes libros son de aventuras piratas. Apetéceche unha historia pirata seguida dun libro agradable e apracible sobre a praia. Que tal? 2 historias pirata e unha da praia. Ai, supoño que está ben. Vale, 3 historias pirata e unha da praia. Paréceme que non... 2 está ben. Boas noites, Olivia. Que durmas ben. A orde, colega.